Esta moción propón un profuso paquete de medidas que son positivas para o barrio dos Mallos, para o barrio da Sagrada Familia e para outros moitos barrios. Me dá un pouco de medo as expectativas que están xerando, porque efectivamente son propostas desta corporación, dos diferentes grupos políticos, para as que lles falta dotación orzamentaria, un prazo e unha execución. Nestes barrios están vivindo unhas circunstancias similares a que se viven noutras zonas da Coruña. Non en todas, porque na Coruña está medrando a desigualdade. O que eu quero dicir con isto é que efectivamente fai falta atender aos barrios, pero moito cuidado co estigma, moito cuidado coa sinalización, con a criminalización de barrios concretos que efectivamente teñen as súas necesidades, as súas demandas, os seus problemas, pero que non distan moito da situación que se vive noutros barrios e moito cuidado con, precisamente, con rematar perxudicando a unha veciñanza a que se pretende axudar. Entendemos que as necesidades que nos chegan da veciñanza dos barrios trascenden o que é a actuación policial, que efectivamente é necesaria en determinadas situacións. Cando unha persoa comete un delito, pois esa circunstancia hai que poñela en mans da xustiza. Pero despois da actuación policial e despois das patrullas, as necesidades que detectamos nos barrios van seguir ali. Van seguir as casas baleiras, van seguir a dificultade de moitas persoas para pagar o seu aluguer ou incluso para acceder a unha vivenda de xeito regrado. A actuación municipal e de outras administracións ten que ser global, ten que ser social e ten que ser preventiva. Dende a Marea Atlántica facemos propostas que se centran en 4 eixos fundamentais e que levamos xa tempo traballando e poñendo en riba da mesa como eixo fundamental dos vindeiros orzamentos. As propostas teñen que ver coa vivenda, ten que ver coa posta en funcionamento dos locais comercial nos baixos, fomentando tamén e apoiando as iniciativas emprendedoras que se establezan ali. Ten que ver con política social, con loita contra a soidade, con traballar coa mocidade, con mediación en rúa para mellorar a convivencia, con mellora dos equipos de atención social e con un cuidado do espazo público. Dende a Marea Atlántica queremos facer un chamado a que a resolución de conflitos nos barrios se leve a cabo de maneira pacífica e democrática e queremos tamén condenar con contundencia as prácticas de empresas que cobran por exercer acoso inmobiliario, que fan negocio empregando métodos violentos, que actúan de maneira desproporcionada ante situacións de vulnerabilidade, que rematan fomentando o odio cara a persoas as máis necesitadas, con prácticas que poden chegar a ser racistas e aporofóbicas. Dende logo, creemos que o xeito de solucionalo é outro e é con política social, con políticas preventivas e con política global. Moitas gracias.